Mozambique, a luta continua, a luta continua. Hola, que tal? Eu son Sandra Sánchez, son a directora da película Tras las luces. Vais a proxectar a miña película durante o Festival das Brétemas, así que convido vos a asistir, convido vos a vir a proxección e tamén a participar no resto das actividades do festival que parecen moi interesantes. Así que non vos perdades o Festival das Brétemas. Un saúdo. Chao. Unha persoa pode ser feliz na feira, pode ser feliz nunha chabola, pode ser feliz nunha tenda de campaña, pode ser feliz en cualquier sitio, pero se és feliz. Pero quando non o és, non és nem aqui, nem além, nem num palácio, nem num barraco. O que quero é ser livre.